mociñas que hai agora son niñas deas que ver, cando un mozo leva fame logo lle dan de comer. E nós cando empezamos a recoller éramos moi novas, pois fomos aprendendo tamén un pouquiño a como recopilar, a como traballar con ese material todo que atopábamos, non? Entón, os inicios eran simplemente gravar todo o que podíamos, bueno, escollíamos temas que normalmente eran para acompañar o baile, e logo xa foi onde nos decatamos de que todo ese material que recollíamos, que había que estudialo, que había que aprendelo e, sobre todo, devolverlo ao pobo. O que nos víamos era que nas nosas recollas había unha riqueza tremenda de música, de cantares, de cantigas, que non podían quedar aí, que tiñan que voltar ao pobo. Non sabíamos moi ben como facelo. E dixemos, bueno, o primeiro é aprendelo nós. E a partir de aí xa virán cousas. Eu creo que como punto de inflexión creo que foi a decisión que tomou Leilía de sacar o seu primeiro traballo íntegramente de voces e percusión tradicional. E traballo que fixemos moi conscientemente e moi enriba de nós, é dicir, ninguén apostaba, ningunha discográfica apostaba por ese tipo de proposta. E entón, pois, o grupo decidiu, pois, isto é o que queremos facer, pois, aforrar e pajámolo e facémolo. Logo xa veu un traballo distinto, non? Que foi cando Leilía optou por dar un paso máis e engadir instrumentos, engadir arranxos de pandeireta, modificar as letras. Para min ese contacto é a esencia de Leilía, porque sin ese contacto con esas mulleres non cantaríamos, non tocaríamos, non faríamos as cousas como as facemos. Eu creo que delas aprendimos o respeto pola nosa cultura, aprendimos por que cantamos, por que bailamos. O mundo da pandeireta empezou poñendo pedriñas, e eu creo que cando nace Leilía foi como o pedrusco máis gordo, non? Porque hasta aí había cousiñas pequenas que se iban facendo, pero a xente era como que veía a alguén cantar sin saber de onde viña, sin que se lle dera máis proxección. E Leilía o que fixo foi dicir, no, o mundo da pandeireta é este, e o que vamos a facer primeiro é coller este mundo da pandeireta e poñelo nun escenario. O aparecer Leilía foi que os músicos empezaron a mirar hacia dentro, non? E para min este galardón, pois o mellor pode refletir ese agradecemento do mundo da música cara a un grupo que lles abriu os ollos a unha riqueza que tiñan aquí e que descoñecían.